Podo decretar e decreto. Tome nota, claro. Decreto. Que decreta, xome? Que que por consello dos guías espirituais desta vila, os xudeus pódense xogar ao dereito
a vivir dos cristianos. Os cidadãos se farán con convenios que este Consello de Autoridades elixirá. Que se ganan poderán vivir entre os cristianos e participar na festa. Pero se perde... Pero se perde... Aí se perde. Ele, Isaac e Ismael. Isaac e Ismael como xudeo maior. Entonces, como xudeo desta vida, logo de reunirnos sacro lodio, e tamén porque nos decido por a autoridade que me concide a niña e a niña gana, acordamos. Vamos a participar no xogo que nos impón o señor Corregidor. Vamos ser máis queres. Vamos a recordarlle a alianza das civilizacións que decide. E ben, vamos a ser honestos co tratado que se firmou en 1289 e que tan rimbombantemente lle chamaron o Tratado da Vinca, que despois levar un papel, una camarera dalle un poquinho deixade a moi pura, se venir. Tá bom, moi bom vinho. Que toca agora? Arriba, boy!